en Galiza, e nomeadamente en Ferrol, para algunha formación política, establecer compromisos ca cidadanía co emprego resulta tremendamente complicado. Sobre todo, cando está tan recente, actuacións de algunhas formacións políticas con altas responsabilidades de goberno na xeración de emprego, ou mellor dito, na súa destrucción en comarcas como a de Ferrol. Como vai algunha formación política que impide que as súas situacións, na súa responsabilidade de goberno, que Ferrol e a súa comarca podan seguir traballando no ámbito empresarial e industrial que máis emprego pode xerar, como é o sector naval? Como formacións políticas que impiden ese futuro poden agora comprometerse co emprego diante dos cidadáns? Resultaría demasiado estrambótico e por eso non o fan. E por eso estes días contemplamos nunha campaña electoral como esta que mentras o Bloque Nacionalista Galego fai compromisos polo emprego aquí e para aquí, outros tamén fan compromisos polo emprego, pero non aquí, noutras partes. A min gustaríame que os cidadáns de Ferrol estes días compararan a actitude do goberno central co sector naval en Ferrol e a actitude que está a ter o goberno central con esa empresa que se chama Delphi en Cádiz, na que parece ser que é o problema de Estado máis grande que ten este país. Chegou a hora de botar fora do Concello a quen estuvo 4 anos planificando como vender os millores parcelas da cidade sin contar coas necesidades de Ferrol. Chegou a hora de botar da casa do Concello a especulación. Chegou a hora de planificar o urbanismo sin afán lucrativo e que condicione novos proxectos. Chegou a hora de planificar unha cidade pensando para as persoas. Fagamos realidade o vello soño de ver o mar. Tiremos o muro abaixo e integremos na cidade as áreas sen uso de defensa. Os ferroláns debemos ser os únicos que presumimos de vivir na cidade do mar cando a realidade é que o noso mar non lo teñen secuestrado. Vivimos nunha cidade que debe respetar o seu pasado e o seu patrimonio. A recuperación dos nosos barrios históricos débese acometer urxentemente. É preciso aprobar definitivamente o Plan Especial da Madalena e frear o deterioro galopante do barrio de Ferrol Vello mediante a súa rehabilitación e reurbanización. É preciso promover a súa declaración como conxunto histórico. Siente diferente, siente inteligente, siente